O Son das Gaitas ambientou a inauguración de Artelemos, a mostra de artesanía que chega á súa 21ª edición en Monforte. Un escaparate para os artesáns locais e do resto de Galicia que amosan o seu traballo a pé de rúa, con demostracións en vivo de olería e un amplo abano de produtos e obras feitas de xeito tradicional. O presidente da Deputación e alcalde de Monforte, José Tomé, aproveitou a apertura da feira para saudar e conversar cos artesáns que participan este ano en Artelemos. A mostra continuará aberta ata o vindeiro mércores, día 7, na Rúa Cardenal, na cidade do Cabe.